O que non ten unha tarde activa e de movimento este verán é porque non quere. O deporte está na rúa e adopta unha forma lúdica este mes de agosto. O contorno da piscina, un dos espazos máis concorridos durante a etapa estival, foi o escollido polas escolas deportivas municipais de Chantada para despregar unha serie de xogos que manteñen en forma os máis pequenos ao tempo que se divirten. Isto ten a súa xustificación e, ademais, a resposta está a ser inmellorable. Un programa aberto a todos os rapaces e rapazas de luns a venres dende as 5 da tarde. Os monitores deportivos do Concello valoran a boa acollida do cambio de emprazamento do deporte na rúa. Despois de 20 anos nos demos conta que no verán o que máis tira é a piscina, entonces temos que ir onde están os rapaces. Entón, isto creo que empezamos hai 18 anos con isto, entonces máis ou menos hai 100 usuarios diarios, 500 a semana, entón estimamos que vai haber 2000 usuarios neste mes de agosto usando todos os equipamentos. Temos desde baloncesto na rúa, temos unha mesa de ping-pong, temos 2 campos de bádminton, temos un campo de hóquei, 2 campos de fútbol, de goligol, temos xogos, como vedes aí, recreativos e populares, e temos un ajedrez xigante. Entón, os rapaces de paso que están na piscina xogan un pouco en cada equipamento, bañanse e así estamos todas as tardes, de 5 a 8. Unha das cousas máis interesantes é que, ademais, o espazo xa é aberto e isto é aberto a todos os rapaces. É eminentemente lúdico aos rapaces e aos pais. Recordamos que os máis cativos teñen que estar acompañados, non poden coller os pais, deixar os rapaces e marchar, porque aquí non é un adestramento uso, é simplemente os rapaces de xeito lúdico, están 15, máximo media hora en cada equipamento xogando. Simplemente trátase de xogar, pasar a tarde na piscina, facendo un pouco de deporte, sin máis pretensións que se divirtan, que o pasen e que fan un pouco de deporte. Actividades fora da disciplina do curso académico e deportivo que son do gusto dos raparigos de case todas as idades. Eles mesmos se regulan, é dicir, xogan o tempo que queren, paran cando paran, incluso entre eles establecen algunhas reglas, cambian, pois o mellor en bádminton van a facer durante 5 minutos a ver que non caiga o volante. Trátase de, digamos, de facer o deporte un pouco lúdico. Eu creo que se está exigindo xa desde edades tempranas querer facer campeóns, e iso é contraproducente porque ao final o único que van lograr é que a maioría o deixe, se antes o deixaban con 18 coa presión, xa hai estudios que demostran que se está deixando con 14 anos, entonces o máis importante é que os rapaces fagan deporte, non necesariamente un rapaz que xogue en terceira, por dicir algo, ten que estar máis sano que un que xoga en segunda regional, é un erro. Do que se trata que son os rapaces que están máis dotados para facer deporte, os rapaces cas rapazas, os adultos cos nenos, trátase de que a xente se mova e faga deporte, sin máis pretensión, nada máis e nada menos, non?